O incremento no número de roubos nas últimas semanas está a suscitar unha enorme alarma e preocupación entre a veciñanza e o sector hostaleiro e comercial da vila. Na maioría dos casos, os incidentes producíanse en locais situados na Rúa de Galicia e tamén en vehículos estacionados na vía pública e no parking da Rúa Xuiz Falcone. Dende o Concello non son alleos a esta problemática, aínda así mandan unha mensaxe de tranquilidade e sinalan que se trata de algo puntual. Quero transmitirlle unha mensaxe de tranquilidade á poboación porque que confíen no traballo que están facendo as forzas de seguridade e esperamos que esta situación se normalice, que, como digo, según os datos que nos facilitan a nivel estadístico, non aumentou, sino máis ben está disminuindo ao longo dos últimos meses a incidencia con respecto a anos anteriores. O que pase que, ao darse a circunstancia de que nunhas determinadas datas aparezcan determinados casos, creou unha certa alarma social. O Executivo nogués xa está a tomar tamén medidas para evitar na medida do posible que esta situación vaia a máis. A primeira delas será o incremento da actual plantilla da Policía Local, que se veu moi reducida nos últimos anos a consecuencia das baixas que impiden que se poidan cubrir todos os turnos. Aínda que dentro do Goberno do Concello hai toda a vontade de que todas as prazas vacantes poidan poñerse a disposición para ser cubertas, aí estamos limitados por unhas tasas de reposición de efectivos e esas tasas de reposición permítenche cubrir as prazas que foron xubiladas no último ano, pero existe unha dificultade maior para cubrir as vacantes que veñen de xubilacións de anos anteriores. Entón, fíxose unha consulta ao Ministerio de Facenda, estánse facendo as consultas oportunas para que todo o número de prazas que sexa posible poñer a disposición para cubrir así o faremos, pero estamos supeditados e condicionados ás conclusións deses informes. Policía Local e Garda Civil traballan na investigación para dar cos autores dos feitos. Todo parece indicar que se trata de delincuentes habituais, os que as forzas de seguridade xa lle seguen a pista dende hai tempo.